Tolerancia cero ante calquera forma de violencia e discriminación na escola. Esta é a premisa da que nace o Plan Integral contra o acoso e o ciberacoso escolar que hoxe presentou a Xunta de Galicia. Erradicar o acoso escolar dos nosos centros educativos e promover unha cultura de respeto, de empatía e de tolerancia entre os nosos alumnos. Pretendemos fomentar o desenvolvemento integral do noso alumnado, brindándovos as ferramentas necesarias para que poidades previr e loitar frente ás situacións de acoso escolar. Segundo explican dende a Xunta, trátase dun plan cunha perspectiva multidisciplinar no que están implicados 6 departamentos do Goberno galego. Entre as medidas contémplase a creación de puntos laranxa para recoller as denuncias do alumnado. Van a estar en cada centro escolar e, polo tanto, ten que haber un equipo que, cando se produza unha denuncia por acoso ou por ciberacoso, pois tomar nota dela e ver realmente o que hai detrás diso e se realmente se está producindo actuar. Eso tamén leva un período formativo que empezaremos inmediatamente, pero este mesmo curso no que estamos, os puntos laranxa, queremos que estén desplegados xa. Constituiránse equipos de actuación contra o acoso, realizaránse intervencións psicoeducativas co agresor para que mude o seu comportamento, formarase os docentes para que conten cos recursos axeitados para enfrontar estas situacións e potenciarase a participación das familias. Este plan é unha guía de traballo, unha guía que imos a desenvolver tanto neste curso escolar 23-24 como no curso escolar 24-25 e vai a ser revisada ao longo do ano 25. O plan porase en marcha en todos os centros de Galicia, tanto de educación primaria como nos institutos, tamén nos centros da xuventude.